mellor, non? Non sei se vai. Escoitase, sí? Sí. Bueno, boa tarde, chamome Ana. Son neste momento parlamentaria en Bruxelas, polo BNG. Son membro da Comisión de Liberdades, Xustiza e Interior do Parlamento Europeo, que leva xustamente os temas da migración. Cando entrei no escano, non era membro desta comisión. Cando vin o que pasaba naqueles plenarios, cando vin o que pasaba, sobre todo nunha Europa que calaba, nunha Europa fortaleza, decidí facer todo o posible para poder entrar nesa comisión de liberdades. Falei co grupo para entrar, para poder estar aí, para clamar, como di Xavier, para clamar, clamar e clamar e clamar, e dicirlle no mar, e dicir no vento, e dicir na terra que isto é un delito, que o que está facendo Europa é un delito. Conseguí entrar nun primeiro pleno no que se trataba justamente unha cuestión como era o barco do Aquarius, e deu-me vergoña allea. Vergoña allea de que 40 parlamentarios dun pleno de 751 estuveramos ali. E por eso decidín que tiña que traballar duramente nesa comisión, non só polos temas galegos, porque como galegos somos tamén internacionalistas e somos tamén do mundo, sino pola propia humanidade. Porque antes de ser galegos somos humanos, antes de ser humanos tamén somos de onde somos, pero había que traballar pola humanidade, porque estamos perdendo valores, porque estamos perdendo sentimento, porque estamos perdendo empatía. E o que me transmitiu a conferencia de Xavier foi precisamente empatía, de entender, desde esa perspectiva tan intelectual, tan elaborada, tan traballada, pola que te felicito, Xavier. Sempre no foro da inmigración sempre tive unha voz moi importante e da que sempre aprendemos, por menos nos anos que eu estuve así máis profundamente, 2007 a 2010, por ter a empatía de poderlo explicar desde un punto de vista analítico. Eu non teño, digamos, esas armas ou esa análise, e vou non contar máis dende a propia experiencia, e creo que se vai a complementar moi ben para que demos dende este lado, antes de entrar no terreo de quen vive día a día esta problemática, de contar polo menos o que vivín e ver até que punto podemos influir dende a Unión Europea ou dende a política ou dende as institucións, ou ver até que punto non podemos influir, no sentido de que como se está legislando, que resposta se está dando aos menores acompañados, ao problema das persoas refugiadas, ao problema da migración, non? Nós que fomos un pobo inmigrante e que vemos o que está acontecendo como se nos fora alleo. Por iso, a primeira vez que fui a un campamento de refugiados, que foi ao campo de Calais, decidín que iba a dar charlas en escolas todos os venres que puidera, cada vez que viña de Bruxelas, aínda non era parlamentaria, e ir por todas as escolas e institutos de Galiza a contar o que vía, a concienciar. Algúnas veces eso sei na prensa, a maioría non, porque non era o obxectivo diso, sino que era concienciar. Parecíame que era unha labor, unha tarefa importante para precisamente clamar no vento, na terra e no mar o que estaba acontecendo. No campo de refugiados de Calais é a fin desa viaxe que escribe Xavier. As persoas refugiadas chegan moitas veces en familia, moitas veces soas. Entran por Turquía, entran por Grecia, entran por Italia. Cando entran por Turquía, efectivamente van por Grecia, agora está a fronteira cortada porque Europa está pagando por externalizar as fronteiras. Europa está pagando para que non entre. Europa está pagando con armas, mentras exporta e importa armas a Arabia Saudita para que os yemenís non suban para arriba e non atravesen até chegar á fronteira marroquí. Marrocos contén, Túnez contén, Libia contén. Agora Turquía tamén contén, porque se lle paga para conter, para externalizar esas fronteiras. Estamos pagando para que non flúa a liberdade, estamos pagando para que as persoas non teñan un dereito a vida noutro lugar. Estamos pagando por exterminar, porque en realidade estamos cortándolle os seus desexos de vivir unha vida, non? Cando as persoas saen, quen consigue chegar, quen non queda no mar, quen non queda nese cadaleito que é o mar Mediterráneo, chegan ao primeiro punto onde solicitan o asilo. Por iso moitas non queren anotarse no procedimento de asilo, porque senón saben que terán que
agardar en Grecia, en Italia ou no Estado español durante máis de 3 anos, porque o procedimento de Dublín 4, que ainda non se aprobou e que está neste momento de debate nas institucións europeas, pois limita as posibilidades de ter un estatus legal. Entón, que acontece? Hacínanse no que se denomina campos de refugiados, campamentos de refugiados. Quen foi ali pode velo. Cando chegan a Calais, que Calais xa é o punto final, porque Calais está a 2 horas de Bruselas, a 1 hora de París, a 1 hora de Londres, é o epicentro europeo máis grande e máis cercano. Cando chegan a Calais, pois xa é unha partida final. Ou cando chegan a Austria, co objetivo de chegar a Alemania, que é efectivamente o paraíso, no? Como din, nós queremos ir ao paraíso, non che din o país, din, onde queres ir? Porque falei así con moita xente nos campamentos, moita fala inglés, sobre todo Siria, e moita fala francés, sobre todo de África, e din, eu o paraíso. E cal é o paraíso? Germany, la Alemanha. Será Alemanha, madame, será Alemanha. E entón, te dis, será o paraíso. Pero moitos, cando chegan aos barcos e despois contarei o do Open Arms, din que o paraíso é o barco, porque o barco é onde saben que poden salvar a vida. Non saben que pasa, que pode acontecer despois, pero cando están no barco saben que xa están salvados de poder ser deportados polo menos inmediatamente. Bueno, entón, cando chegan a Calais, é porque pasaron máis de 3 ou 4 meses de periplo europeo, pasando por sistemáticos controis, eso dentro da propia Unión Europea. Cando o que trouxeron antes, un bangladesí que chega pola vía de Turquía, que puido traer unha persoa dende Bangladesh a Turquía, chegando despois, percorrendo toda Europa. Cando pasan por Serbia e lle botan os cans, como aconteceu. Cando pasan o frío dos invernos, como aconteceu, porque por sorte temos xornalistas valentes e xente que o conta, porque senón non se sabería. Ou cando están nos propios campos e das situacións de violencia, como describía Médicos Sen Fronteiras no campo de Calais, coas violacións que hai a nenos, a nenas e a mulleres, por exemplo. Algo moi duro de ver, e ademais que así relatan os informes. O que levan en riba non son corpos, o que levan en riba son vidas enteiras de dor, porque fuxen de conflitos armados, porque fuxen de represión, porque fuxen de guerras, porque fuxen de casamentos forzosos, a menores, a nenas con 10 anos que as querían casar forzosamente, cousas así, porque fuxen de escravitude. Cando fomos ao segundo campamento, este era en Calais, e fui varias veces dende Bruselas a falar, a ver, e houve unha cousa que me chamou muchísima atención, que era como un galpón así montado con fallou o meu o aparello que tiña as fotos aí, un galpón no que había unhas cortinas e uns plásticos e poñía isto é unha escola, c'est une école, era unha escola. Por que? Porque había xente que quería ter clase, que quería ter aulas, porque moitos levaban vagando tanto tempo e fuxindo cara a vida tanto tempo que levaban o mellor 3 anos en ir ás aulas e tiñan devezos de aprender, de saber. O último neniño que coñecín que levaba 6 anos sin ir á escola, isto tamén é unha carencia. O dereito á educación é unha falla de posibilidades para a vida, non? O segundo campo que fun foi o campamento, como se quera chamar, ou lugar de hacinamento, poderíamos chamarlle tamén, foi o de Idomení. Idomení está situado na fronteira grega pegada a Macedonia. A Macedonia de nome Macedonia, porque agora tamén, bueno, xa sabedes que hai un recoñecimento. Pegado a Macedonia está Idomení. Idomení é unha vila semellante a, non sei, podería decir, a San Sadurniño, de tamaño, na que de repente chegaron 20.000 persoas e se instalaron nun campo, que é un campo, nun agro que estaba libre, cheo de pedras, sin regato, con calor, e instaláronse ali porque era a fuxida que están dando dende que chegan a Lesbos ou as pequenas illas gregas, pasan os Atenas
nas rúas de Atenas podese ver perfectamente eses menores sen esperanza que describe ben o libro, os menores que se poden ver agora na marcha migrante que vai cara a México, cara a Estados Unidos, os menores que se ven en moitas rúas e que están sen horizonte, porque os deixamos en horizonte, hai que decirlo. E entón, en Idomení, pois, tentan pasar por aí para chegar ás fronteiras despois europeas. Que fixo Macedonia? Macedonia pechou a fronteira e é cando se produce a crise de 2015, que non só a crise migratoria, e digo crise porque é unha crise para Europa, non pola migración, porque en datas porcentuais non é tanto como din, sino que o que se fai é exagerar as cifras ou descomparalas, é un equivalente a un 0,01 da poboación europea. Iso non é nada, iso é totalmente posible de integrar nas sociedades se se quixera, non? Entón as persoas que están en Idomení pretendían simplemente pasar a fronteira para despois ir por Macedonia, pasar por Serbia, subir cara a Austria, tentar chegar a Alemania ou ao Reino Unido ou a Francia. Ali freáronse as súas esperanzas, freáronse antes cando collen o barco, freáronse nos chaleques que quedan flotando. Os chaleques que flotan no mar non son chaleques de maiores, son chaleques de menores, porque cando un maior morre afogado flota, pero cando un menor morre é porque se hundiu o corpo e o chaleque fica na superficie. Entón aí sabes, e por iso detectan que son menores. Así de frío, con esta frialdade, o que falo agora, despois de velo, porque o vin, os chaleques flotando nas costas de Libia, e con estas palabras, dixenlo así ao comisario. Usted nunca soubo, se ti eres o comisario, así, o que é un chaleque flotando no mar, porque non tivo a decencia de ir ali. E claro, parece a cara de vergoña, pero hai que decirlo. Entón, a preocupación é que ali estiveron hacinados moito tempo, até que de repente Europa paga a Grecia ten un problema tremendo porque é quen sofre, igual que Italia, a presión migratoria, e entón non daban abasto, hai que decirlo e hai que recoñecelo, e resulta que a Unión Europea paga a Grecia tamén con algunhas ONGs cómplices da deportación, e ben sabemos, con nomes rimbombantes e coas que moitos estamos moi decepcionadas porque contribuíron a votar, a deportar e a identificar para votar fora precisamente en Grecia moitas persoas que ali estaban. E entón móvenas de ali, quítanas con camións militares nunha noite tráxica de hai 2 anos para repartir por toda Europa, para o que se chamaron as cuotas de migrantes ou de refugiados, nas que, por certo, o Estado español nin cumpriu. Como é posible que teñamos 91 menores aquí, cando en Cataluña debe de haber máis de 4.000 ou 5.000 seguramente, e para que logo digan que son insolidarios? Xa me gustaría que fóramos igual de solidarios. E digo porque teño a oportunidade de ir a Manresa, a un centro de menores, a visitar ao neno e a familia do neno que viu no Open Arms despois de que chegaran, integrados en o minuto cero, con clases, con educación, con saúde, con todo. O que debería de ser un país normal, pero es que moitas veces non é, e vémolo hoxe pois, en cada momento, nin aquí, nin no Estado, en cada momento que facemos, no? Como eu tive unha mala experiencia co señor Casado, precisamente porque cando falou de que no Estado español non había sitio xa para máis ninguén, cando temos un problema demográfico gigantesco, estaba con tanta indignación que escribí en Twitter dicindo o que vira no barco, o que me contaran as persoas refugiadas do que sofriran, e iso viume de volta, como está afeito a facer o Partido Popular sempre, viume de volta dicindo que eu está desexando andar descalzo durante horas, violacións múltiples, casamentos forzosos. Sigo, porque se sigo igual acabades chorando de todo que son esta xente, pero iso que lle parecía mal era que houbera alguén que eu insultara. Non, eles están insultando, eles e a xente xenófoba, racista,
e de extrema dereita está insultando a humanidade por permitir que isto pase. Entón, como digo outro, non retiro lo dicho. Así que, eche así, hai que falar coas ideas claras, as cousas claras, e vendo o que un ten a posibilidade de polo menos de ver e se marca dereito. Seguimos. E do menú, aí quedou a xente. Empezouse a repartir, pero o problema continuaba. Cada noite, no estreito de Alborán, hai barcos, porque non saia na tele non quere decir que non haxa problema, porque non apareza, porque non haxa barcos de rescate nas costas de Libia non quere decir que non haxa problema. Cada noite, se non hai barcos de rescate neses lugares, está morrendo xente, neste minuto está morrendo xente, mañana estará morrendo xente, porque non hai quen lle bote unha man para rescatar. E aí voume ir tamén a criminalización das ONGs que salvan vidas no mar, como o caso dos bombeiros, como o caso de Open Arms, como o caso das organizacións de Alemania, de Francia, do barco de Médicos Sen Fronteiras, tamén criminalizadas por ir salvar vidas, simplemente o que os gobernos non fan. Pois nese mar, cada leito de fuxidos. Cando vas nos campamentos, e hai moita xente que ten moita máis experiencia, pero eu as poquinhas veces que fun era precisamente porque quería escutar para testemunhar despois o que vira. Preguntanche onde está a miña nai. Moitos están sen a súa nai. Ou pregunta elas e eles onde está meu fillo. Podedes decirme onde está meu fillo. Ten moitos que non saben nin que lles morreu, porque no movimento das chegadas moitas veces hai nenos que desaparecen. Save the Children sacou un informe o ano pasado no que di que hai 10.000 nenos e nenas en Europa os que non se sabe o paradeiro. A Interpol tamén está dicindo o mesmo. Ninguén ten probas, pero hai moitas nais que preguntan onde está meu fillo, e hai moitos fillos que preguntan onde está a miña nai. Trata de blancas, por suposto, mafias, alá, pero tamén aquí xente que se está lucrando para facer contratos ou non contratos con persoas que están en situación irregular, empresas de transporte, como ben sabemos, de transporte de aviación, etcétera, etcétera. Estas rúas de Atenas cheas de meniños, estas rúas de Melilla, de Ceuta, estes valados da incomprensión, estes lugares cheos de púas pinzantes que cando tocas te empezan a sangrar os dedos, estes menores que chegan indocumentados nunha situación de incertidume provocou que fora tal a aberración e a vergoña que xa despois da denominada directiva da vergoña, que establece, ademais, eu quero lelo porque creo que foi un fito de maltrato á humanidade, no? A directiva da vergoña de 2008, que foi moi criticada, pero que foi aprobada por na Comisión, no Consello e no Parlamento Europeo, co apoio da maioría dos gobernos, dos representantes deses gobernos tamén político, no 2008, retorno a expulsión de menores non acompañados, que establece garantías previas cando a decisión de retorno recaia sobre un menor. Internamento de menores e familias. Permitía a deportación de menores. E iso vai contra o dereito internacional. Iso vai contra as normas da Convención da Infancia. Iso vai contra a Convención dos Migrantes. Despois decía: a gravedade de aceptar a privación da liberdade dun menor sen a existencia dun delito previo é sen un límite mínimo de idade, simplemente por ser refugiado, por ser unha persoa en situación migrante, simplemente. Non valoraban se o menor cometera un delito, se era maior ou menor de idade, porque moitas veces non se pode saber. Por iso, na experiencia que tiven ali nos campamentos, todos teñen 14 anos. E ti ves, pero é grandísimo para ter 14 anos. Non, madame, 14. Todos teñen 14 anos. E é lógico. E para mí todos teñen 14 anos. E nunca máis, despois daquelo vivido, preguntarei a idade do que teñen. Porque eles saben que eso é unha limitación. Porque cando lle fan unha ficha descriptiva nos procesos de asilo, pode ser que sexa no primeiro momento xa causa de deportación. Entón, que ven que teñan 14 anos, que sigan tendo 14 anos para que poidan
ter oportunidades de vivir, polo menos. Un neno en Idomení achegouse a min falando e ao grupo que íbamos e dixo que el que quería ser piloto, e entón eu comenteille, e para que? E dixo, para traer as persoas refugiadas, porque vostede non pode imaginar o que nos pasamos. Empezou a describir e, bueno, non fomos incapaces de continuar de todo o que pasara. E dixo alguén, me ligou, igual está inventando. Faltabanlle 2 dedos. Señor, non está inventando nada. Faltanlle 2 dedos. Tiña unha cicatriz de aquí a aquí. O pasado mes de xuño tive unha oportunidade de ir nun barco de rescate dos que están no Mediterráneo, da organización catalana Open Arms, que convidaba a distintas persoas que puderan ter polo menos un pouco de voz para comentalo. Calquera de vos, calquera de nós podería ir, se despois o comenta, porque non serve de nada non contalo. E fui no barco de Open Arms a costa de Libia, xunto con outros 3 compañeiros. A Leonora Forenza, que unha deputada que agora se fixo moi famosa porque precisamente por ir a defender persoas refugiadas a Bari sufriu unha tunda, e é unha tunda que ademais é o asistente parlamentar, porque era eurodiputada, tivo 8 puntos aquí despois dun corte por defender a unha persoa somalí, Miguel Urban, un deputado tamén compañeiro, e unha deputada e un deputado do socialista catalán, e fomos como de observadores nese barco. Entón estábamos os 4 no Open Arms e no Astral, que é o que vai al lado, que é o barco de acompañamento, na costa de Libia. Saímos de Malta, chegamos á costa de Libia, costas infinitas de inmensidade, onde non se ve, en algún momento non se ve nin terra imaginada, e dan o aviso por radio e din, hai un target. Palazón sabe o que é un target. Un target é unha detección dun punto branco, que é unha balsa, normalmente son brancas e son feitas de nada, de cachos de plástico, de mal plástico, sen homologación de nada, porque son feitas polas mafias, son preparadas para hacinar tamén nese momento, non? Entón dan un aviso por radio que hai un target. Un target é unha lancha chea de persoas refugiadas. Ou, bueno, eu digo refugiado como concepto en xeral, pero sabemos que non é correcto. O barco foi chegando, tardou 1 hora e media, e era un aviso falso da radio italiana. Un aviso falso para que o barco se desviara do obxectivo que podría ser unha noite con lúa chea, na que son noites propicias para fuxir da costa de Libia. Seguiron o día seguinte, tomaron os capitáns a decisión de continuar, e o día seguinte anúnciase por radio que ali a 12 millas había outro target. O barco arrancou rapidamente, pero cando estaba a 6 millas xa avisan por radio que había un naufraxio de 125 persoas, salváronse 60. Que aconteceu? Que dese non avisaron, porque precisamente querían desviar. Imaginade como está funcionando isto, con que mafia é os propios gobernos de guardacostas que prefiren externalizar en Libia, nese país no que chega desde Centro África para arriba as persoas migrantes, e que ten cadeas privadas en moitas casas onde se explota, onde se esclaviza, onde se traballa nas minas durante 15 horas e onde se están lucrando mentre Europa paga. Bueno, pois este momento foi un momento no que vimos a homes duros, moi duros, porque eu xa choraba como unha badalena, pero xa non é, xa é o normal, porque xa vai así na condición do animal, como digo outro, pero homes duros, moi duros, como aqueles capitáns de aquel barco que están afeitos a salvar vidas cada día, chorando moito, moito de indignación, de rabia, porque non lle deran un aviso, porque eles sabían que podían chegar a salvar vidas. E indignante que pase isto por Salvini, que é de extrema dereita e que está realmente aplicando políticas de agresión xenófoba, e que pase en Malta tamén.
co consentimento dos demais, porque aí podía facer algo tamén a señora Merkel, non? Ao día seguinte levamos 3 días no mar e a misión teóricamente era de 3-4 días, porque o tempo que se tarda en chegar a Costa Libia, se detecta, volvese porque hai que repostar. O día seguinte querían marchar, agardaron un pouco máis e ás 7:50 da mañá do cuarto día anunciaron pola radio que había un target a 14, non, un pouco máis, a 21 millas. O barco xa empezou a meter aí forza, nudos, cando efectivamente chegamos e ali había 60 persoas nunha balsa, hacinadas, moitos homes novos, 3 homes de 70 anos aproximadamente, 2 ou 3 familias, 2 nenos, non había máis aí. Bueno, podería decir mellor un neno de 10 anos e moitos nenos, porque todos eran de 14 anos, en el que tuveran 18, eran moitos nenos. E aí se produciu o rescate na costa de Libia e o momento xa chegou a lancha de Libia para disuadir. Que se fai? Disuasión para evitar que os barcos europeos, que son benévolos, porque non están pagados máis que pola propia aportación de xente como a nós, pois impediran salvalo. Pero como no dereito do mar o primeiro que chega é o que decide, pois Open Arms pudo meter as persoas no barco e navegar até Barcelona, porque deronlle a autorización de vir para Barcelona, pero podría inundárselle, como pasou co Aquarius, que ao final entrou en Valencia, pero podría inundárselle. De feito, pasou na semana seguinte. Até que o goberno de Malta e o goberno de Italia dixeron que impedían navegar polas costas adxacentes a barcos de rescate. Isto é o que está acontecendo no mes de xuño de 2018. Por iso que o ano pasado a Comisión Europea, diante desta situación de menores non acompañados, sobre todo, lanzou unha proposta en abril de 2017 porque entre 2015, 2016 e 2018 o 31% de solicitantes de asilo en Europa eran menores. 31%, menores non acompañados. É unha cifra descomunal, desproporcionada, da que non se fala nos medios, desproporcionada. Entón, o que se identifica e no que estamos traballando neste momento na proposta na Comisión de Liberdades da Eurocámara é as seguintes cuestións legais. Primeiro, unha rápida identificación e protección á chegada que non se estaba dando, porque había mellor unha semana que simplemente lle facían primeiro unha identificación cun papel na man, pero despois ficaban ali semanas e semanas sen saber, neses campamentos ou nesas tendas de acollida, non? Despois, a designación de axentes de protección de menores en cada lugar crítico e tamén a denuncia de todos os casos de menores desaparecidos, cos mecanismos, sobre todo co intercambio de información entre estados que poidan saber quen era e saber polo menos unha identificación. Despois, as condicións axeitadas de acollida de menores, unha vez que chegan, as necesidades de cada neno que deberían de determinarse a medida posible canto antes, con acceso a asistencia xurídica e sanitaria, con apoio psicosocial, precisamente, educacional, dende o minuto cero, porque senón pode haber estes prazos de 6 meses, de un ano sen escola, e tamén a posible colocación en fogares ou familias de acollida. Hai que lembrar que non todos os Estados membros dentro da Unión Europea protexen o acceso á saúde do mesmo xeito. Por exemplo, se estes menores non acompañados son trasladados a Suecia, van ter protección total. Até aí ven nada, aquí estábase pagando as persoas en situación irregular, tiñan que pagar por ir ao médico. Agora levantouse o veto, pero canto non fixo que ten con este tema, que di persoas refugiadas en conxunto de menores non acompañados, porque teñen esa situación. Entón, danse unhas situacións de vulneración de dereitos humanos tan xigante. E despois, por último, a creación dunha rede tutelar europea. Non é normal que teñan protección nos sitios e noutro non. Ou se homologa
ou senón, non falemos dunha solución europea, falemos de solucións distintas por territorios, por estados, porque vemos que hai legislación máis permisiva que outra ou máis protectora que outra, como pode ser pois como se trata aos menores nos centros ou na rede que poda ter o goberno catalán ou no que se está facendo aquí, que é máis ben nada, polo que se ve, o tema social aquí parece que non me interesa moito. Bueno, por outra banda, o tema dos procedimentos de reunificación familiar no caso de menores non acompañados pero que se detecte as súas familias e tamén de menores en xeral que van coas súas familias, porque houve situacións que se deron moi graves nos Países Baixos onde os menores foron separados en centros de detención e hai que denunciar públicamente os centros de internamento e os centros de detención separados das súas familias, dos seus progenitores, cousa que é aberrante e que vai tamén contra os dereitos humanos. E por último, as solucións que axilicen o reasentamento dos menores é que localicen, como decía antes, medidas de ubicación das familias e de reintegración no caso de menores que non poidan ser ubicados porque non teñen familia, non teñen ou familiares que poidan ter unha rede, non? Na noite de fin de ano do ano pasado recibí unha chamada dun número oculto, non? E decía quen será estas horas, 2 da mañá, e era un rapaz kurdo que conocera no campo de Idomení, que tiña 14 anos, pero ben se vía que tiña 18 ou 19, pero él tiña 14 anos, por suposto, e que conseguiu escapar de Grecia e chegou a Alemania, que era onde estaba seu irmán. Seu irmán, estes rapaces son kurdos, pero viñan, claro, por vía turca. Seu irmán estaba cun cancro galopante nun hospital de Stuttgart e el conseguiu chegar. Non sabe se vai ser expulsado, pero el conseguiu chegar e decía que estar no hospital, estando o irmán, era o paraíso. Igual que cando chegaron ao barco todos berraban e decían que era o paraíso, pero o paraíso non existe. E despois cando teñen que ir facer os papéis, cando teñen que ver o que pode ser a súa vida aquí, sempre vai a ser mellor seguramente que a que tiñan alá, pero que certidume lle podemos dar, que solucións lle podemos dar, por que se están lucrando deles, por que se están facendo desaparecer, que nos pasa como sociedade, non? Cando vemos o avance da extrema dereita, cando vemos como está pasando os discursos xenófobos que están invadindo Europa e que vamos ter aí pegados, xa os temos en Vox, non fai, e en Ciudadanos tamén en parte, non? Pero xa os temos aí pegados, están aí, están insertos na sociedade. A diferencia do outro, que vengo decía, non? Ven nos quitar o traballo, pero que ven quitarnos o traballo. Ou estos nenos que veñen aquí e que, sí, non temos para os nosos nenos. É que a protección á infancia ten que ser global, sin distinguir si eres un neno dun sitio, si eres un neno de outro, si eres unha nena. A protección ten que ser global. Outro día, e remato coas anécdotas, pero creo que tamén son necesarias para contar un pouco o que se vive, recibín outra chamada polo teléfono do Facebook. O Facebook ten, polo visto, eu era a primeira vez que recibí unha chamada, verdad? E sorprendeume, porque empezou a sonar así o Facebook como o teléfono. E era a familia do barco do Open Arms, do neno Kingsley, que saiu así, bueno, contaron bastantes entrevistas comentando que o neno estaba me falando español e queríame falar para decir que hola, ya sé un pouco e tal, porque falaba con eles en francés, e quería saudar e dar as grazas porque aparecéramos. E eu dixen, non tedes nada que dar grazas, porque nós éramos simples testemunhas dunha realidade. Chamaban do Facebook porque, claro, non poden acceder a teléfonos, non teñen ningún tipo de recurso máis que o que proporcione a propia residencia onde están con todas as garantías para mercar algo máis, como pode ser unha tarxeta de teléfono, e pedíanme precisamente unha tarxeta de teléfono, se a podía mandar. Entón, nada, eu fixe un pequeno comentario así e empezaron a aparecer teléfonos porque hai moita xente solidaria, teléfonos e tarxetas, e a xente empezou,
non se trata diso, non se trata de que podamos resolver a situación dun día, non se trata de que podamos ir nun barco a testemunhar un día, non se trata de que podamos recoller roupa para enviar que vai ser flor de un día, ou recoller alimentos para os campamentos que vai ser flor de un día. Trátase de facer unha política coordinada, legal, que permita, primeiro, que esta situación non se produza, que non teñamos que estar pagando por externalizar as fronteiras, que non estemos que estar pagando porque estas persoas estén sufrindo, como estamos vendo en Marrocos, situacións de contención con violencia tremenda, e non se trata tampouco de que cando chegan aquí teñan situacións dispares que poden rondar a ilegalidade, como deportacións, como unha falla de tutela xurídica, sino ao contrario, que nos demos conta como sociedade. E podemos pensar, e as galegas e os galegos, que se nos vai nesto? Se total aquí non hai migración, aquí non hai, non, porque podemos ser tan insolidarios moitas veces, pero non podemos ser así. Cando marchaban as nosas aboas, cando marchaban os nosos avós, cando marchaban os nosos bisavós, cando marchaban os nosos pais, cando marchamos nós, porque a miña xeración tamén marchou, cando están marchando os nosos fillos. Pero claro, como é unha emigración na que temos Skype para falar ou temos non sei que, decían algunha xente, ai, é que claro, estabades en Idomení e todos teñen móvil. Mirade que crítica lle facían. Pois sí, e se teñen móvil ou non o teñen, son persoas como nós que queren comunicarse coas súas familias e que o mellor hai 2 meses que non falan coa súa familia, dalá, a que quedou o mellor recibindo bombas alá. Ou é tal o desconcerto e é tal o grado de deshumanización que temos como sociedade que criticamos as anécdotas. Por iso non serve de nada facer as cousas un día se non temos un marco legal e político que nos mude todo. E eu, dito isto, quero agradecer enormemente a quen me convidou, a Game, a Lupe, a Estrela e a todo o mundo por poder vir e por poder contalo, porque non sempre te dan estes foros para poder falar destas problemáticas que son, ao final, problemáticas nosas, xa non como galegas e como galegos, senón como humanos. E como decía, o xornalista asesinado por ir a ver os refugiados de Palestina, un xornalista palestino, italiano, asesinado, que foi matado a tiros por Israel precisamente por testemunhar no campamento de refugiados de Ramallah, que levan nada máis e nada menos que 50 anos ese campo de refugiados, igual que levan 43 os saharauis, e que matou al Israel impunemente. Restiamo umani, sigamos sendo humanos. Moitas grazas.